Boa noite a todas e a todos. Dicir boa noite, pois, bueno, cada quen que teña o seu sentido da medida do concepto de bo, non? Hoxe contamos coa presencia de Encarno Otero, coa presencia de Carlos Mella para falar e presentar o seu último libro, A Conferencia. Como sempre que ocorre celebrar a saída dun libro, neste caso a conferencia do noso veciño, Carlos Mella, non é para menos estar contentos e así tamén poñer cara de festa, aínda que o tempo non nos vaya ben. Trátase dun libro noviño e fresco como o pan recén saído do forno da Dama del Río do Foxo ou da Casa do Pan de Liñares. Un libro morno e recendente a nós, e por iso que nos chama a súa lectura. Pois estou seguro, e a min pasoume, que quen o faga, lelo, no avanzar polos relatos, halle mermar os acentos das súas soidades. E han facelo, pois a viaxe por el, polo libro, colócanos nunha parte moi importante do traballo a man do autor que lle podemos chamar literatura do humano. Xa do divino si que a bo fe non me atrevo a consideralo, aínda que na realidade que se busca podemos tamén chamalo literatura de trascendencia. E así tamén digo que como o viño que a restora vai collendo corpo, a lectura, este libro axuda un algo a medrar e a madurar, non diría eu que non. Este libro de Mella, na súa masa que leveda e que se enforna, vai collendo o ser dunha boneca rusa, onde o centro está no universal, no global. Repito, o centro está no universal, no global, pero segundo se vai determinando e afiando chega ao concreto do local, pois son estes círculos que se van facendo maiores, os do local, sen absorberse. E así, o local é o que contén, neste caso, o global. O libro, os seus textos, medran cara a nós. Son 11 relatos, tal como unha equipa de fútbol e conxugan sen collerse das mans na temática fundamental de cada seu relato, pois, como xa dixen, Carlos Mella neste libro, e na súa escrita, fai literatura do humano e así literatura de proximidade, intimamente nosa. O humor e a trastenda do autor van de ganchete, e leva o coñecedor, profundo coñecedor, vivencial coñecedor, do ser e comportarse dos personaxes. Nótase o humor da vida e das vidas. Por iso Mella sitúese en nós e non anda entre dúas augas. Pero é unha cousa importante, Mella neste libro xoga na casa. E quen somos de cerca, quen estivemos anos traballando por esa parte do Liñares arriba, ben sabemos da fervenza da Ponte Liñares, de Benposta, de Remesar, da Fonte de Santo Antón, e así tamén do Petenero, do Tucho, do Moncho, do Valiñas. E repito, o Valiñas. E así o libro, desde a prostituta que non é quen de canear a súa desgraza, o fidalgo que sabía escoitar e buscar compañía para a longa viaxe, o mozo home ou lobo ou lobisome, o arrieiro de Remesar que non renuncia a nada, e un fillo que chegou a moi alto e as orixes caíanlle moi mal, o boneco de neve que se fai da melancolía, a valentía que aplauden os aduladores, o xogador de xadrez dos de verdade, como debe ser, que o agardan as partidas, o meigallo do Serafín que nota como se lle fala o espagalego aos da fora, o crego antivaidades, don Hipólito, que lle puñía remedio aos chulos, o futuro e a vida, os nomes, Alópolo 5074, o alfa que se perde ao conectar coa biblioteca, e xa non digamos que se perde moito máis cando entra na sección da poesía. Ata a coroa, para min, como amorodo sublime desta tarta saborosa do libro, o Valiñas. O Valiñas que axudaba a que as xentes de ben soubesen o bo camiño. E así se elabora unha carreira mesmo sorprendente de sucedidos moi ben elaborados. Velei un compango de ben que se dá despois desto, que volve outra vez con un título como guía importante, a filosofía do Valiñas. Sí, a filosofía do Valiñas para orientar como é debido, unha guía de como nos entender ao xeito, e así fálalle aos que reparten importancias e se chaman lagarteiros, os persoeiros variados políticos en pista,
ao veciño con medo, o que vai de estudado, o que un de tantos, un piollo que quere cagar como un boi, aos que saben as cousas e calan como petos, aos que queren jaliñas que produzan, aos que trabucan morrer con perder a vida, aos que non creen que o mal tempo no seu tempo é moi bo tempo, aos que pensan que os ricos son infelices e os pobres felices, aos que non creen que a razón ten as súas partes, aos que preguntas poucas e dan por sabido que todo é sabido, aos que para pobres xa están escriturados, aos que saben que na vellez está a bastura do caldo, aos que pensan que non somos racistas, aos que queren entender o que é unha solución obxectiva. Sí, para eles fala o Baliñas, filosofa o Baliñas, desde a vida e na vida tal activista activado. Velei logo un libro ben escrito, digámoslo, loco global. Agradecerlle, pois, a Mella que nos signifique atinadamente no seu libro esa literatura humana que se abraza á oralidade, que sabe a lingua natural e de peito, ese sabor que bica ao pobo. Velei a súa, unha literatura para os tempos propios de nós, pois son temas e lugares de comprensións doadas, que van na permanencia e na convivencia. E así, na posible e nada fácil delimitación do vello ou do novísimo deste libro, pois vai daquela maneira, diría que indescifrable. E quen queira xogar que xogue, máis nada, para reducilo a iso, novo ou vello, nesa simpleza sobre palabrería e discurso de críticos mediáticos. E por iso cada quen ten a súa idea e a súa lectura. Esa liberdade non condicional para o seu lugar onde se colocar e colocar o libro, a conferencia. Pois a conferencia reflicte a marca da casa do autor. Iso, amigas e amigos, entra polos ollos e nunha lingua asequible, pois a conferencia é un libro no que nos encontrar, no que nos sentir ben. Pero de todo, o que aquí falemos, que ben se pode notar, o Mella, abre os ollos, bota un sorriso, é o que pensa, sabe o el. Ten a palabra Encarno Otero.